María estaba exhausta. Como cualquier mae que trabala duro todos os días para cuidar de súa casa e fila, ela se sentía como se estivese á beira de colapso. Mas, naquela noite, aquelas palabras, ditas de maneiras simples, parecían atingir ponto sensível dentro de seu coracao. Ela nao estaba máis socina en casa, depois que súa fila, Sofía, comecou a namorar Lucas, joven de 25 anos, cheio de enerxía e sorriso encantador. Lucas, a pesar de ser máis novo, parecía já terse tornado parte da rotina da casa. Ele sempre foi educado e carinoso, mas, para María, ele era apenas o namorado de Sofía, sen máis nen menos. Mas naquele momento, algo en súas palabras a fez parar por segundo. María nao sabía o que estaba acontecendo consigo mesma. Tal vez fose a sensacao de estar negligenciando seu propio ser por tanto tempo, se tornando apenas mae e esquecendo o que significaba ser muller. Era unha noite común. Sofía estaba no traballo, e María había preparado o jantar socina. Ela e Lucas se sentaran á mesa, rindo e conversando sobre trivialidades. Ele elogiou a comida, e María, con seu sorriso sincero, respondeu que estaba apenas facendo o seu melor, como sempre. Non había nada de especial naquela noite. Unha refeicao simples, jantar compartilado. Após a refeicao, María foi até a cocina para lavar a louca. Era trábalo que ela já facia automáticamente, sen pensar. Mas, cuando olou para Lucas, ele estaba de pé, e súas palabras ecoaran en súa mente. María, voce tamén está cansada, non é? O xeito con que ele falou, con tanta sinceridade e empatía, fez algo dentro dela se mover. A cuánto tempo alguén na OLHE dicía iso? Que ela estaba cansada, que era humana? Ela ficou quieta por momento, sentindo o peso daquela simples pregunta. Ela se virou para ele, tentando sorrir, mas súa garganta estaba apertada. Sentiu algo que non sentía há moito tempo, a sensacao de ser vista, de ser máis do que apenas unha mae. Ela percebeu que, de alguma maneira, ela había colocado súa propia identidade de lado para viver apenas pela súa fila, pela casa, pelo futuro. Era como se tivésese esquecido do que era antes. Antes de ser mae. Antes de ser María. María nao soube como reagir. Aquelas palabras de Lucas parecían simples, mas ao mesmo tempo tocaban ponto delicado de súa alma. Ela sentiu unha onda de emocoes misturadas. Por lado, a gratidao por alguén perceber súa exhaustao, mas por outro, medo silencioso de admitir que habíase perdido pouco de si mesma ao longo dos anos. Ela nao era apenas a mae de Sofía, ela era María, unha muller con sonos e desejos propios, algo que parecía ter sido enterrado sob as responsabilidades do cotidiano. Lucas, por súa vez, nao parecíase importar como a lina tenue que separaba o papel de mae e muller. Ele vía a María como unha persoa completa, con seus propios sentimentos e necesidades. Algo que ele tal vez non percebese completamente, mas que de alguma forma sabía que estaba ali. Súa presenca estábase tornando cada vez máis constante na vida de María, e ele parecía estar, sen perceber, quebrando as barreiras invisíveis que ela había levantado ao redor de si mesma. Após o jantar, María sentiu un sensacao de desconforto. Non era físico, mas emocional. Algo estaba mudando, e ela non sabía como lidar con iso. Ela se retirou para a cocina, tentando organizar seus pensamentos, mas a pergunta de Lucas aínda ecoaba en súa mente. Ela non sabía o que facer con eses sentimentos, mas tamén non podía ignoralos. Era como se unha parte de súa vida estivese prestes a mudar, e ela non sabía se estaba pronta para iso. Cuando Lucas se aproximou dela na cocina e comecou a ajudar a secar a louca, María sentiu unha estrana sensacao de acolimento. O simples gesto dele, de querer compartilar aquela tarefa con ela, foi como unha lina tenue que se esticaba entre eles. Era como se, por breve momento, ele estivese ali, non apenas como o namorado de Sofía, mas como alguén que quería cuidar dela tamén. Voce non precisa facer iso, Lucas, dise María, tentando disfarcar a vulnerabilidade que sentía. Eu sei, mas poso ajudar. Non é justo voce facer tudo socina, respondeu ele, con sorriso gentil. Ela sentiu algo esquentar en seu peito. Algo pequeno, mas que se espalaba lentamente. O calor do cha que preparaba se misturaba coma sensacao de conforto que agora se espalaba por todo o seu corpo.
Algo estaba mudando dentro dela, mas ela ainda non sabía o que exactamente. O que ela sabía, porém, era que naquele momento, por máis estrano que fose, ela se sentía viva novamente. A noite seguiu tranquila, con María e Lucas sentados á mesa, desfrutando do chá en silencio. Non había máis palabras entre eles, mas o ambiente estaba carregado de unha tensa oase palpábel. María sentiu o peso dos propios pensamentos, mas ao mesmo tempo, unha sensacao inesperada de paz. Era como se, pela primeira vez en moito tempo, ela estivese permitindo que algo fose diferente. Ela olou para Lucas, que estaba tranquilamente mexendo na xícara. Seus ollos, normalmente tao fechados, parecían agora máis abertos, como se ele tivese captado algo máis profundo en seu ser. Lucas parecía non se importar coma idade, coma diferenza de papéis entre ela e ele. Ele estaba ali, naquele momento, tratándoa con respeito, con cuidado, como se ela fose moito máis do que apenas a mae de Sofía. Ele había como unha muller, con todos os seus medos, insegurancase, tal vez, até con súas fragilidades. María nunca soubera como lidar con ese tipo de atencao. Non era algo que ela esperaba, non era algo que ela procuraba. Afinal, ela já tinha vivido tanto tempo sen molar para si mesma, sen se permitir ser quen realmente era. Ela era a mae de Sofía, a dona de casa, a muller que sempre esteve en segundo plano. Mas agora, algo estaba acontecendo, e ela non o conseguía máis ignorar. Voce é unha boa persoa, María, dise Lucas, quebrando o silencio. Ela olou para ele, surpresa como a sinceridade nas palabras. Non sabía o que responder, entao apenas sorriu, sen saber se podería acreditar en tais palabras. Non sabía máis o que significaba ser boa. Todo parecía tao confuso, mas ao mesmo tempo, tao certo. Voce tamén, respondeu María, súa voz basa. Non era unha resposta planejada, mas as palabras saíran naturalmente. Ela non sabía exactamente o que Lucas vía nela, mas sabía que de alguma forma, ele estaba comecando a despertar algo en seu coracao que ela pensaba estar adormecido para sempre. Eles terminaran o chá en silencio, mas o silencio agora non parecía desconfortável. Ao contrario, había algo tranquilo e até reconfortante naquela quietude. María se permitiu ficar ali, naquele momento, sen presa de ir embora, sen presa de colocar de volta as armaduras que ela carregaba a tantos anos. Na mana seguinte, María acordou con un peso diferente sobre seus ombros. Non era o peso das responsabilidades diarias, mas algo máis leve, máis sutil. Algo que ela non conseguía entender completamente. Ela foi para a cocina preparar o café da mana, mas, ao invés da rotina habitual, seus pensamentos estaban en Lucas. Ele aínda estaba en súa casa, na sala de estar, e ela non sabía ao certo o que iso significaba. As interacoes de onte má noite estaban en súa mente, en cada pequeno gesto, en cada palabra. Ela non se atrevía a chamar iso de algo máis, mas o desconforto que sentía cando ele a olaba de un xeito tao diferente a facia questionar a si mesma. O que iso significaba para ela? Para Sofía? Para todos ao redor? María comecou a se preguntar se estaba tentando racionalizar algo que non precisaba ser racionalizado. Afinal, Lucas era apenas o namorado de súa fila, un rapaz simpático e educado, alguén que parecía gostar de súa fila e que agora estaba comecando a facer parte da dinámica da casa. Mas a maneira como ele a trataba, como ele se importaba con ela, facía con que ela se sentise diferente. Ela se sentía viva de unha forma que non o sentía a moito tempo. Ela fez o café, en cuanto servía, pensou en como podería estar agindo de forma impensada. Mas no fundo, ela sabía que a riacao de seu coracao non era algo que ela pudese controlar. Non era unha escola consciente, mas algo que surgía naturalmente, sen aviso. «Bon día, María», dise Lucas, entrando na cocina con un sorriso leve. María se virou, un pouco sorpresa, mas logo correspondeu ao sorriso. «Bon día, Lucas», respondeu con un ton suave. Voce parece pensativa hoxe. «Está tudo ben?» perguntou ele, con un olhar sincero. María hesitou por un momento, tentando encontrar as palabras certas. «Sin, tudo ben», dise ela, mas súa voz traiu súas emocoes. Só, refletindo sobre as coisas. Lucas non parecía presa. Ele se aproximou e ajudou a preparar a mesa, e, de repente,
María sentiu uma sensacao de alivio. Algo na forma como ele agia, sen presa, sen cobrancas, estaba facendo con que ela se sentise máis relaxada, máis tranquila. Eu sei que a vida pode ser complicada ás veces, dise ele suavemente. Mas tal vez, só tal vez, seja bon permitirse sentir o que voce senté. Sen tentar forcar nada. María o olou, surprendida pela profundidade das palabras. Voce acha que é así tao simples? Ela perguntou, pouco cética. Lucas apenas sorriu. Ás veces, as respostas que procuramos está o máis perto do que pensamos. María suspirou, olando para ele como unha expresa mista de perplexidade e algo máis. Algo que ela non sabía como definir. Mas o que quer que fose, ela sabía que a cada palabra dele, algo estaba semexendo dentro de sí. O día pasou lentamente para María. Ela estaba se esforcando para se concentrar en súa rutina, mas cada vez que Lucas falaba, ela sentía algo dentro dela se agitar. Era como se ele tivese o poder de revelar partes dela que ela nem sabía que existían. Ele non estaba sendo apenas gentil ou atencioso, ele estaba mostrando unha sensibilidade que ela non estaba acostumada a encontrar en outros. E iso a incomodaba de unha forma desconfortável, mas ao mesmo tempo, a atraía. Ao longo da tarde, cando Sofía finalmente chegou en casa, María notou que algo estaba diferente. Súa fila parecía tao a vontade con Lucas, mas tamén había distanciamento sutil, como se houbese unha camada invisível entre os dois. Tal vez fose a idade de Lucas, ou o fato de ele ser tao joveme, ao mesmo tempo, tao maduro nas palabras e acoes. María non conseguía deixar de se perguntar como tudo iso afetaría a súa fila. Mas máis importante, ela se perguntaba como iso estaba afetando ela mesma. Naquele momento, en cuanto preparábamos jantar, María e Lucas estaban juntos na cocina, con Sofía distraída na sala. A enerxía entre eles parecía diferente daquela da mana. María tentou afastar os pensamentos que a asombraban, mas non o conseguía. Lucas percebeu a mudanza en súa postura e, con sorriso tranquilo, perguntou. María, voce está máis distante hoxe. Alguma coisa aconteceu? Ela pensou por momento, antes de responder. Eso, muitas coisas na cabeza. Sabe como é, ne? Lucas se aproximou pouco máis, con olar serio, mas non presionando. Ás veces, é bon desabafar. Non precisa facer tudo socina. María se sentiu vulnerável naquele momento. Ele estaba sendo incrivelmente atento, máis do que ela esperaba. Eu non sei, Lucas. Tem algo en min que estáse despertando, algo que eu tentei ignorar por moito tempo. Eu non sei o que facer con iso. Lucas apenas observou a reacao dela. Ele sabía que María estaba atravesando algo difícil, mas ao mesmo tempo, parecía tao genuína e pura en súa vulnerabilidade. Ele aproximouse dela, colocando unha mao de leve sobre seu ombro. Ás veces, permitirse sentir é o primeiro paso para entender o que está dentro de voce. Non precisa se preocupar tanto como que iso significa agora. Apenas, permítase. María sentiu seu corpo relaxar pouco. Ele estaba certo. Tal vez, finalmente, ela tivese que parar de fugir de si mesma. Tal vez fose hora de encarar súas propias emocoes e, máis importante, de comecar a se permitir ser que mela realmente era. A noite pasou de forma lenta, e María se pegou refletindo nas palabras de Lucas. Ela nunca tinase permitido sentir tao aberta, tao vulnerável, e iso a deixaba desconfortável. Mas, ao mesmo tempo, ela sentía unha sensacao estrana de alivio. Estaba comecando a perceber que carregar o peso do mundo socina nao era necesario, que tal vez, ela merecese alguén para apoiala. Cuando Sofía foi para o cuarto, María e Lucas ficarán socinos na sala, o silencio entre eles se tornando confortável, como se nada precisase ser dito. Lucas, sentado no sofá, olou para ela como unha expresa tranquila. «Voce está máis tranquila agora?» perguntou ele con a voz suave. María suspirou, afastándose da janela onde estaba olando para o ceu. «Sí. Eu, estou comecando a entender o que está acontecendo dentro de min. Eu sempre pensei que meu papel era ser apenas mae, que eu debería estar focada niso o tempo inteiro. Mas eu esqueci de min. Eu me perdí no medio diso tudo.
Lucas olou para ela, absorbendo súas palabras. Voce nao precisa ser só mae, María. Voce tamén é unha muller, con seus propios sonos e desejos. Iso nao diminui seu papel como mae, mas te torna máis inteira. María nao respondeu de inmediato. Ela estaba refletindo sobre a profundidade do que ele dise. Ela sabía que ele estaba certo, mas algo dentro dela aínda resistía a esa idea. Ser mae, para ela, era a razao de súa existencia, mas o que restaba de si mesma cando a mae desaparecía? Lucas percebeu o silencio e se levantou para se aproximar dela. Iu nao quero que voce se sinta presionada. Iu sei que o que estou dicendo pode ser difícil de aceitar. Só quero que voce saiba que, ao seu lado, voce pode ser quen voce realmente, sen precisar esconder nada. María olou para ele, sentindo o peso de súas palabras. Ela estaba comecando a entender, mas aínda había bloqueio dentro dela, unha parte que tiña medo de deixar ir. O medo de mudar. Ela olou para as maos dele, que estaban agora repousando ao lado dela, e teve vontade de tocalas. Mas, hesitou. A distancia entre eles parecía estar diminuindo, e o desconforto aumentaba a medida que o tempo pasaba. Ele era tao joven, mas tao seguro en seus gestos, tao aberto e sincero, e iso estaba mexendo con ela de unha forma que ela nao sabía lidar. E eu nao sei o que facer con iso, María confesou, súa voz chella de incerteza. Lucas sorriu con compreensao, nao presionando. Nao precisa facer nada agora, María. Apenas sinta. Ese di a voce quiser conversar, e eu estarei aquí. En aquela noite, en cuanto as horas pasaban lentamente, María sentiu que algo dentro dela comecaba a se desfacer, e a muller que ela tiña deixado de lado por tanto tempo comecaba a renascer. Mas ela sabía que o camino aínda sería longo e desafiador. Ela tería que facer unha escola, e nao sabía aínda cual sería. A mana seguinte chegou como unha suavidade incomún. María acordou máis cedo que o habitual, seu corpo aínda sentindo os efeitos da noite anterior. Ela había dormido pouco, mas, ao mesmo tempo, algo en seu interior parecía renovado, como se o peso que carregaba estivese pouco máis leve. Ela olou para a cama de Sofía, que aínda dormía tranquilamente, e sentiu calor no coracao. O pensamento de Lucas, no entanto, nao a deixaba en paz. Ela sabía que debería ter guardado aquele momento para si mesma, mas as palabras dele ecoaban en súa mente, como se estivesen facendo camino para dentro dela. Ser muller, nao apenas mae, parecía unha idea estrana, mas necesaria. Mas como dar ese paso? É máis importante, como manter súa fila perto dela enquanto se permitía ser que mela era por completo? Ela se levantou da cama, tentou organizar os pensamentos e facer o café da mana como sempre fez, sen se deixar levar pelas emocoes. Mas, a medida que o cheiro do café preenche a cocina, ela sabía que algo había mudado. Ela janao sentía a mesma urgencia en ser perfeita, en ser tudo para todos. O peso das expectativas parecía máis distante. Sofía desceu as escadas pouco depois, seus ollos aínda semiabertos, como o cabelo baguncado e aquele sorriso soñolento. María sorriu de volta, pasando unha mao carinosa pelos fios da fila. «Bon día, mamae», dise Sofía, con a voz abafada pelo sono. «Bon día, mina flor», María respondeu, seus ollos se suavizando como carino pela fila. «Que tal a gente tomar café juntas?» En cuanto preparaba o café, pensaba en como sería desafiador conversar con Sofía sobre o que estaba acontecendo en súa vida. Ela nao quería magoala, mas sentía que precisaba ser honesta como a fila, sen esconder súas emocoes. Mas iso tamén significaba confrontar a verdade de que ela estaba se transformando, e a mae que Sofía coñecía tal vez estivese comecando a mudar. Depois de tomar o café, María sentouse con Sofía na sala. Elas conversaran sobre o día que viría, sobre o trabalo, a escola, e tudo o que sempre conversaran. Mas algo estaba diferente. María sentía que había algo máis a dicer, algo que precisaba ser dito, mas non sabía por onde comecar. «Sofía, eu preciso te contar algo», María dise, de repente, con a voz tremendo. «Eu estou en momento da miña vida en que moitas coisas estao mudando. E eu preciso que voce entenda iso». Sofía olou con curiosidade, inclinando a cabeza, sen entender moito ben o que a mae quería dicer.
Eu estou tentando me reconectar comigo mesma, sabe? Eu sempre fui apenas súa mae, mas, tamén sou muller. E eu preciso me permitir ser iso. Sofía parecía atenta, mas ao mesmo tempo, María notaba que ela non compreendía completamente o que estaba acontecendo. Ela aínda era joven, mas María sabía que esa conversa, en algún momento, sería necesaria. Para que a fila tamén entendese que a mae podería ser máis que o papel que sempre desempenou. Ela respirou fundo, tentando juntar forcas para ser máis clara. Eu sei que voce pode achar estrano, mas eu preciso que voce saiba que, além de ser súa mae, eu tamén sou unha persoa con sentimentos, desejos e sonos. Eu estou aprendendo a ser esa persoa, e iso é algo que eu nunca tina me permitido. Sofía olou para ela como unha expresa ou confusa, mas María pode ver nos ollos da fila que ela estaba tentando entender. Eu te amo, Sofía. E nada vai mudar iso. Mas, agora, eu preciso tamén aprender a me amar de novo. O día sello como unha rutina aparentemente normal, mas algo dentro de María aínda estábase transformando. A conversa con Sofía deixou-a pensativa, refletindo sobre o cuanto ela aínda tina a aprender sobre o equilibrio entre os diferentes papéis que desempenella. A medida que o sol se puna, ela se pegou contemplando a noite, aguardando o momento en que Lucas chegaría. Ela sabía que aquela mudanza interna era unha jornada complexa, mas sentía que, de alguma forma, estaba comecando a caminar na direcao certa. Era como se, após tantos anos, ela finalmente tivese decidido se permitir ser quen realmente era, sen culpa, sen medo. Naquela noite, cando Lucas chegou, o clima estaba máis tenso do que o habitual. María sentiu o olar dele sobre ela, máis intenso e carregado de unha enerxía silenciosa. El entrou na casa, e o primeiro gesto de carino que fez foi pegar súa mao con suavidade. Aquela simple sacao parecía ser a confirmacao de que algo había mudado para os dois tamén. Como foi o seu día? Perguntou Lucas, con un sorriso suave, mas seus ollos nao disfarcaban a curiosidade. Ele sabía que ela estaba refletindo sobre algo importante. María hesitou por un momento, mas sentao decidiu falar, nao máis como unha muller que estaba apenas se adaptando ás circunstancias, mas como alguén que estábase descobrindo. Foi un día tranquilo, ela respondeu, antes de acrescentar, mas eu quero ser honesta con voce, Lucas. Eu estou pasando por un proceso, algo interno? Eu, preciso entender que miu sou além de ser mae. Lucas a olou en silencio por algúns segundos, procesando súas palabras. Ela podía ver que ele estaba esperando máis, aguardando o aprofundamento. Eu sei que voce estáse transformando, María, ele dise finalmente, a voz basa e reconfortante. E iso, é bom. Voce precisa ser máis do que apenas a mae de Sofía. Voce merece ser máis. O coracao de María bateu máis rápido ao ouvir aquelas palabras. Ela sabía que ele estaba certo. Mas había algo máis, algo que aínda a facía hesitar. Ela tina medo do que iso significaba para ela, para a súa relacao con ele e con súa fila. Eu quero me sentir completa, dise María, máis para si mesma do que para ele. E, ás veces, eu me sinto perdida nese proceso. Eu amo Sofía máis do que tudo, mas, eu nao sou so mae. Eu sou muller tamén. Lucas a observou atentamente, sen interromper. Ela podía sentir o apoio en seus ollos. Eu entendo, María. E eu respeito iso. Nao precisa se apresar, ok? Eu estou aquí, e vou estar aquí para voce, seja cual fora decisao. María sentiu alivio profundo. Era como se o peso que ela carregaba a tanto tempo tivese diminuído pouco. Estaba comecando a entender que súa jornada nao precisaba ser feita socina. Lucas, de alguma forma, era parte diso agora, mesmo que as coisas aínda estivesen pouco nebulosas. Mas ela estaba disposta a seguir en frente, sen medo de ser quen era. Obrigado, Lucas, ela murmurou, sentindo unha coneca o máis forte con ele. Eu nao sabía o cuanto precisaba ouvir iso. Eu sei, ele respondeu, sorrindo con ternura. E estou aquí para te apoiar, sempre. Na mana seguinte, María acordou como unha sensacao de leveza que ela nao sentía há moito tempo. Ela se levantou da cama e, ao olar pela janela, viu o sol nascer como unha luz suave,
que parecía refletir súa propia renovacao interna. O peso da noite anterior aínda estaba lá, mas de unha forma máis leve, máis digerível. Ela sabía que, para seguir en frente, precisaba tomar algunhas decisiones, e unha delas era comezar a encontrar o equilibrio entre súas obrigacoes como má e súas propias necesidades como muller. Iso non significaba, de forma alguma, negligenciar Sofía ou abrir mao de seu papel maternal, mas sim entender que ela tina o direito de viver súa propia vida tamén. En cuanto preparaba o café da mana, María se perdeu por algúns minutos en seus pensamentos. Ela olou para os utensilios na cocina, a rotina que estaba tao entranada en súa vida, e se deu conta de como ela estaba tao acostumada a se perder nos outros e en súas responsabilidades, que esquecer de si mesma era quase inevitável. Lucas, que habíase levantado máis tarde, entrou na cocina con sorriso. Ele se aproximou de María e, sen dicer unha palabra, a abracou por trás. O gesto simples, mas carregado de significado, fez con que ela fechase os olos por momento, sentindo o calor de súa presenza e a paz que ele transmitía. Ele, de alguma forma, já estaba facendo parte de súa jornada, como apoio silencioso, mas esencial. «Voce está ben?» ele perguntou suavemente, percebendo a leveza en seu olar. «Estou», respondeu María, voltando a se concentrar nas xícaras de café. Estaba apenas pensando, sobre como te nome colocado en segundo plano. Me esqueci de que sou, alén de ser mae. E agora, quero reconquistar esa parte de min. Lucas permaneceu en silencio por momento, procesando súas palabras. Iso é moito importante, ele dise, como tom de compreensao. Voce merece ser feliz, María. Non apenas por ser mae, mas por ser voce mesma, por ser unha muller. María sentiu os olos se marejando. Ela non sabía se era o alivio ou a gratidao que a estaba facendo sentir iso, mas tudo parecía tao claro agora. Ela tina direito inalienável de viver súa vida, de buscar súa felicidade, sen se culpar por iso. Sei, ela respondeu con a voz embargada, mas me sinto tao culpada, Lucas. Como se ao facer iso, estivese traindo mina fila, como se fose egoísta. Lucas aolou nos olos, e a sinceridade de seu olar fez María sentirse máis forte. Sei o que voce sente. Mas, na verdade, o que voce está facendo é un ato de amor. Cuando voce cuida de si mesma, voce se torna unha versa ao melor de voce. Iso beneficia a todos ao seu redor. María sorriu, sentindo unha onda de calor no peito. Obrigada, Lucas, ela dise, antes de se afastar pouco para pegar as xícaras de café. Voce tem sido grande apoio para min. Ele apenas acenou coma cabeza, sorrindo de volta. Estou aquí, María. Sempre estarei. O día pasou como unha calma estrana, mas benvinda. María, por máis que estivese enfrentando esa nova etapa de súa vida con tantos sentimentos conflitantes, tamén sentía unha renovacao. Era como se, ao olar para si mesma, tivese encontrado unha parte de si mesma que estaba adormecida, esperando para ser redescoberta. Ela aínda amaba a Sofía con todo o seu ser, e sempre faría tudo por súa fila, mas agora ela comecaba a entender que tamén precisaba ser mae para si mesma. Máis tarde, no final da tarde, ela se encontrou con Lucas en parque próximo. Eles camineían lado a lado, en silencio, mas de unha maneira confortável, como se estivesen comecando a criar vínculo que transcendía a relacao de namorado e mae da fila dele. Eles estábanse conecendo de unha maneira nova, unha nova dinámica que ambos sabían que sería importante para o futuro. A conversa surgiu naturalmente, sobre coisas simples, como o tempo, os planos para o fin de semana, e até mesmo sobre as pequeñas mudancas que estaban acontecendo na vida de María. Ela falou sobre súas novas resolucoes, sobre a necesidade de aprender a se colocar en primeiro lugar ás veces, e sobre o desexo de viajar, de facer algo por si mesma, fora dos papéis tradicionais que ela había cumprido até entao. Estaba pensando, María comecou, olando para Lucas con sorriso tímido, tal vez debese comecar a pensar en algo para min, algo que realmente queira facer. Lucas parou de andar e olou para ela, os olos curiosos. Como así? Ben, María pensou por momento, tal vez posa retomar algo que gostaba de facer antes, como a pintura. Sempre gostei diso, mas, deixei iso de lado cando me tornei mae. Lucas sorriu, tocando seu ombro con leveza.
Iu acho iso maravilloso, María. A arte temo poder de curar e de expresar o que ás veces nem conseguimos dicer con palabras. Voce debería facer iso. Ela olou para ele, sentindo unha onda de gratidao. Lucas parecía nao apenas ser comprensivo, mas tamén incentivador. Ele nao estaba apenas ao lado dela, mas de alguma forma, ele estaba ajudando a se reconectar con que mela era antes de tudo comecar. Tal vez di a iu ten a coragem de facer iso, ela dise, con sorriso sincero. Iu ten moito a aprender sobre min mesma aínda. Voce vai chegarla, iu sei diso, Lucas respondeu, súa voz cheia de certeza. María sorriu de volta e, sen dicer máis nada, continuou caminando ao lado dele. A conversa seguiu por máis algún tempo, mas de unha maneira tranquila, como se o peso do pasado estivese finalmente se disipando, e ela estaba comecando a ver o futuro con pouco máis de clareza. Ela sabía que súa jornada estaba apenas comecando, mas agora ela sentía que, finalmente, estaba pronta para dar o primeiro paso. Ela non sabía o que o futuro reservaba, mas unha coisa era certa, ela estaba preparada para abracar as mudancas, para viver para si mesma tamén e, quen sabe, até reencontrar o amor de unha maneira que a ficese sentirse completa.